O fin da guerra non significa a chegada da paz. O país érguese sobre o medo e o silencio, e o novo réxime totalitario sérvese da represión para soster o novo goberno. O que fora un estado de dereito pioneiro en factores clave tornouse nunha xungla xurídica onde a cultura e a identidade se moldean baixo os criterios do absolutismo nacional catolicista. Mentres milleiros de familias choraban en silencio aos seus mortos ou buscaban no exilio, outros vían na ditadura unha oportunidade para enriquecerse e perpetuar o seu poder. Comezaban 40 anos de espolio e sometemento que a día de hoxe seguen sendo feridas sen pechar. La casa que tenemos detrás, la Casa Cornide actual, no sabemos exactamente las fechas de construcción, pero muy aproximadamente podemos situarla entre 1764 y 1767-68. Está na cidade vella, en frente do cruceiro, non?, da igrexa de Santa María. Entón, aí é onde se ubica a Casa Cornide, lugar privilexiado, nun entorno efectivamente moi singular da nosa cidade, como é, digamos, a cidade vella. En el centro de la ciudad vieja, en un lugar muy importante, porque está justamente delante de la colegiata, es decir, que era una posición, diríamos, distinguida, señorial, de una familia que evidentemente tenía un protagonismo urbano clave. Realmente a única casa palacio que conservamos na Coruña desa época, no? É unha casa que logo foi remodelada, traendo para aquí pezas de outros edificios coruñeses. Que ten de relevante? Bueno, pois que foi para min a sede do ilustrado coruñés, de José Cornide, pero a historia a coñece tamén como a casa que foi residencia da familia Franco e que foi utilizado basicamente pola súa muller, por Carmen Polo. Sacando la familia original, José Cornide, su mujer, su hija, que muere en 1820, su viudo, el resto ya fueron propiedades que se alquilaron y no siempre sabemos quiénes fueron los inquilinos. No sabemos los propietarios, pero los inquilinos no. Pasa por mil historias, si, pasa porque non hai un herdeiro directo durante moito tempo, pasa, bueno, aquí estiveron os tomasinos, aquí foi en propiedade municipal, sufriu intercambios con varios ministerios, ten unha historia complicada, moi complicada. Eso ya hasta que la compra, lógicamente, en el año 1949, el Ministerio de Educación Nacional, con la intención de hacer un conservatorio dentro. El conservatorio aquí nunca llegó a instalarse porque el edificio no daba de sí, no tenía capacidad suficiente para tener todas las instalaciones que un conservatorio requería, ¿no? Y entonces la idea se desecha en el año 51 y el edificio diríamos que está en un momento de nada, ¿no? No pasa nada en él. Se conserva unha carta na que efectivamente doña Carmen Polo solicitaba a posibilidade de que puidese contar con en fin, unha casa no centro da Coruña digna para cando quixera vir a Coruña non tivese que abrir o Pazo de Meirás, que era, bueno, pois unha operación complicada. Entón, ese desexo, evidentemente, as autoridades locais dese momento se poñen a buscar a fórmula de contentala. En el año 58, es decir, han pasado ya 7 años desde aquella idea del proyecto de conservatorio, el ayuntamiento le propone al ministerio hacer una permuta. El ministerio le pasa al ayuntamiento la casa y el ayuntamiento le pasa al ministerio una parcela en Ciudad Escolar para que pueda hacer finalmente allí un conservatorio en condiciones. Al final, en el año 61, se hace la permuta. Finalmente la casa pasa al ayuntamiento, pero a los pocos días de conseguir la casa del ayuntamiento, en cuestión de días, en el año 62, ya la saca a subasta pública. Es decir, que quiere la casa, pero no para sí. Forma parte, digamos, da esencia do propio franquismo, non? Bueno, como unha, digamos, ideoloxía totalitaria de ultradereita de acumular bens, non? Efectivamente, bueno, por ese carácter, digamos, bueno, pois de apropiación, non?, sen límite. digamos, dos bens e das cousas, e neste caso, pois, efectivamente, eu creo que hubo unha parte, pois, de capricho, non? De, bueno, pois, como viñan aquí a veranear e tal, pois quero ter unha casa na propia cidade, non? A parte do Pazo de Meirás e para cando vai ali, pois me quedo ali e tal, e efectivamente o que viron foi, pois, na casa Cornide, pois a desculpa perfecta. Ella lo que quería era tener una vivienda en el centro de la ciudad, asequible, cómoda y más acogedora, y que, diríamos, conllevara menos dificultades para mantenimiento y uso cuando venía de visita a Coruña para no tener que ir a Meirás. O proxecto de converter a Casa Cornide nun espazo público adicado á educación e á música nunca chegou a realizarse. No seu lugar, polo capricho da esposa do ditador, o que fora patrimonio común comezou a moverse entre despachos e favores, até rematar en mans privadas nun proceso complexo e repleto de irregularidades e complicidades. Entre elas destaca un nome, o de Pedro Barría de la Maza, herdeiro do Banco Pastor e fundador e conde de Fenosa. A súa influencia será determinante para que esta Casa Cornide se converta en símbolo de poder e do espolio franquista. La Casa Cornide, junto con otra casa adosada que tenía la Casa Cornide principal y que daba a la calle Veduría, la compra el Ministerio de Educación Nacional en el año 1949 y la compra, en principio, para instalar dentro el Conservatorio de Música de La Coruña. La intención real es que la casa pase a manos de Carmen Polo. Se lo expresa al alcalde y el alcalde es en ese momento cuando hace la propuesta de intercambio. Esa solicitude chega ás autoridades, non? Entón se forma unha especie de comisión pequena, entón se fai unha especie de subasta así, non digo clandestina, pero bueno, sin publicidade, e adquire o inmoble Barría de la Maza. Pedro Barrié de la Maza, como todo el mundo sabe, fue un importante empresario gallego hasta que murió, ¿no? Diríamos que era el empresario gallego más importante de aquel momento. Les debió de parecer que era la figura más oportuna para participar en la subasta porque había que comprar la casa. La casa costó en la subasta 305.000 pesetas. No todo el mundo puede tener ese dinero y luego vendérsela a Carmen Polo por mucho menos, porque al parecer solo le costó 25.000. Desoindo unha prohibición expresa para vender ese ben a terceiros, xa que o prego da subasta non permitía a venda a un terceiro. Pero no medio, nese día, houbo efectivamente outro pleno que autorizaba a venda, bueno, foi todo, se construiu unha ficción xurídica para darlle apariencia de legalidade ao que non era máis que un espolio. Porque o franquismo ten algo moi importante, que é a legalidade. As cousas na dictadura de Franco e en xeral as dictaduras fanse legalmente, ou polo menos aparentemente con legalidade, é dicir, podían efectivamente collela de regalarlle sin máis. No, fan todos eses trámites igual que nos inicios do golpe de Estado, é dicir, se aplican todas esas sentencias, pero se aplican porque hai un decreto, el decreto 108, hai un decreto, é dicir, se elabora unha lei e se aplica esa lei. É unha venta aparentemente fraudulenta. Legalmente, o mellor é o que se está tratando de poder demostrar, no? Que existise realmente un fraude de lei. Pero parece que non é fácil esa demostración, no? Aí están insistindo e traballando os xuristas, no? A ver si realmente encontran ese enclave para. Non é fácil polo que digo, porque estaba ben trabado. Una vez la casa pasa a manos de Carmen Polo, en teoría es ya una propiedad privada de ella y en teoría tendría que hacer todos los gastos ella como propietaria. Lo que consta es que toda la reforma que se hizo dentro, o una gran parte de la reforma, la paga el Ayuntamiento de Coruña. La reforma fue bastante integral. Se respetó lo básico, los muros, sobre todo los muros de carga, que forman parte de la esencia de la estructura del edificio. Se respetó y se mejoró Y se ennobleció un poco también algunas zonas, sobre todo la de entrada y de la escalera secundaria, y luego ya se compartimentó de manera moderna, como si fuera un edificio moderno de los años 60, para hacer diferentes apartamentos de vivienda para un gran grupo familiar. Desde el año 62, en que la adquiere, hasta el año 75, en que muere Franco y se queda viuda Carmen Polo, la casa no debe ni de usarse. Es propiedad de la familia, está reformada ya, se puede usar porque está incluso amueblada, pero no consta que ella viviera en esa casa en ese tiempo, y menos Franco. Non contenta con espoliar o Pazo de Meirás, noutrora propiedade de Emilia Pardo Bazán, a Casa Cornide foi o seguinte capricho de Carmen Polo: ter unha vivenda no centro da cidade vella. Un espolio á cidadanía que, após a morte dos herdeiros de Franco, os familiares decidiron, sen éxito, por á venda no ano 2020 por máis de 3,5 millóns de euros. A pesar da declaración como ben de interese cultural que obriga á familia a ofrecer visitas a este espazo, a vivenda permaneceu pechada ao público até 2025, despois dunha sanción por incumprimento das súas obrigas. Sen un só ben inventariado, a día de hoxe a casa loce totalmente baleira. Nin mobles, nin lámpadas, nin estatuas. Para resignificar este edificio, símbolo do espolio franquista, así como de outros espazos de represión, o Concello da Coruña solicitou que se recoñezan como espazos da memoria, protexendo a historia e abrindo ao público para que a memoria colectiva permaneza viva. O singular que ten a Casa Cornide, máis alá do seu valor arquitectónico histórico, que o ten, no? E que efectivamente foi ou fixo posible que fose declarado ben de interese cultural por parte da Xunta, máis alá diso, o que ten é un valor histórico, non? Como, digamos, exemplo do que foi o espolio franquista de carácter patrimonial que tamén existiu e que forma parte efectivamente de toda unha estrutura de Estado represivo, non só no que se refire aos dereitos humanos e ás liberdades das persoas, sino tamén desde o punto de vista patrimonial. Toda a cidade sufriu, toda a cidadanía sufriu a represión. Todo o recoñecemento en este caso a un espacio que ten que ver moi directamente con todo o que foi a ditadura franquista merece destacarse e merece un recoñecemento, non? Non? O sea, todos os réximenes totalitarios teñen esa parte de espolio, non? Efectivamente do patrimonio, fundamentalmente en beneficio propio, como non pode ser do outro xeito, pero tamén localizado ou focalizado naqueles que eran, digamos, un incomodo para o propio réximen, non?